A venda de ciclomotores eléctricos experimentou unha gran subida nos últimos anos, e parte deste éxito débese a Emilio Froján, un mozo de Caldas que fundou xunto con 4 compañeiros a empresa Belka. Pois Belka é unha marca de vehículos eléctricos 100% sostenibles que pretenden pois reducir as emisións de CO2 e óxido nitrógeno nas cidades. A idea xurdiu despois de que este mozo estivese traballando en Alemanha e Suecia nunha empresa de patinetes eléctricos. Cos coñecementos adquiridos, deseñou o seu propio vehículo. E mentras estiven ali, pois polas noites puxenme a diseñar a miña propia marca de motos eléctricas. Volvín para España e xuntei a 4 empregados que tiñan a miña empresa, e junto con eles fundamos Belka, pedindo un préstamo personal e facendo moitos sacrificios. A principal fortaleza de Belka é que os seus vehículos poden cargarse en calquera toma de corrente convencional. Pois estes vehículos teñen unha batería extraíble que se pode cargar en calquera enchufe doméstico. Isto significa que non necesitan ningún tipo de infraestructura de carga, non necesitas ter un garaxe na casa para poder cargalos, porque os podes cargar na oficina, os podes cargar na cociña, se queres. Entón é moi cómodo para a xente, porque non ten que facer ninguna inversión. Os 5 non o duvidaron e dedicaron os seus cartos e o seu tempo para poder levantar no 2019 Belka. A pandemia complicoulles os inicios, pero tras 2 anos xa son a primeira marca de motos eléctricas na península. A pesar da súa corta vida, os seus obxectivos xa miran a outros países europeos como Francia, Alemanha e Italia. Queremos ir moi rápido, de feito, o primeiro ano o noso obxectivo era ser a marca de ciclomotores eléctricos española con máis matriculacións, e xa o conseguimos o ano pasado. E agora, de aquí a 3 anos, queremos ser a marca de ciclomotores eléctricos con máis ventas en toda Europa. Os puntos de venta de ciclomotores Belka en Galicia atópanse en Coruña, Vigo e Santiago. Dende a empresa, estudan a posibilidade de crear na comunidade un novo centro de producción. Agora os nosos obxectivos están centrados en... Estamos falando coa administración e con outros axentes para ver se podemos crear un centro de producción en Galicia. Dende Belka son moi optimistas de cara ao futuro, especialmente cando as grandes cidades europeas aumentan cada vez máis as súas restriccións aos vehículos de combustión, unhas medidas que non afectan aos seus ciclomotores ao tratarse de vehículos verdes e sustentables.